A mostra de curtas Vila de Noia alcanza este ano a súa maioría de idade. Para celebralo, a localidade encherase de cine entre 1 e 11 de novembro, cun amplo programa de actividades a desenvolver entre o Coliseo Noela e o Liceo. Gracias tamén ao esforzo e a xenerosidade dos propios socios do Liceo, que, bueno, isto, pois, cos inconvenientes que supón para a hora de combinar isto coas actividades que se fan habitualmente na nosa sociedade. Na sección oficial competirán 40 traballos nas distintas categorías e o premio honorífico desta edición será para a actriz María Bouzas. Ademais da gala de entrega de premios, prevista para o venres día 10, destacan entre os pratos fortes a estrea da serie Fariña. Faríamos o estreno á vez, pois para invitados, a xente que poida acceder a esa serie de Fariña, máis no Coliseo Noela, que sería para os seus traballadores e para o equipo técnico. Dicir que como ano pasado o que faremos será que unha vez que protocolariamente teñamos todos os nombres de todos os asistentes invitados, todas as entradas que sobran se sortearán. Co obxectivo de abrir a mostra a todos os públicos, este ano deseñouse un programa complementario que fará que o festival estea ben presente en todos os recunchos da vila. Temos unha actividade para nenos, un contacontos infantil, para que os nenos dende pequeniños tamén estén integrados nesta cultura audiovisual. Se van a instalar catro pantallas dunha magnitude considerable por distintos establecementos do pobo, onde se van a mostrar a programación e aspectos e contido audiovisual. Non cabe dúbida do peso desta mostra a nivel nacional e internacional, con traballos procedentes de 40 países. Creo que son 40 países los que mandaron y que creo que no se mencionó. Y por otro lado decir que también somos colaboradores de los premios Goya.